Co Cuarteto Casals interpretando unha peza de Joseph Haydn, comezou o último concerto do Festival Baligai. Si no es el mejor cuarteto del mundo, está entre los dos o tres mejores cuartetos del mundo. Entonces, realmente brindarle esto a la Mariña es una cosa alucinante. Y el cuarteto es el cuarteto en residente de los Stradivarius de Patrimonio Nacional, por eso los conozco bien y sé que son extraordinarios. Un dos mellores cuartetos de corda de Europa, que logo de tres pezas senlleiras da literatura, puxo o broche de ouro a seis días de música clásica en Foz. Nunca estiveron na provincia, non? Somos aquí Foz, somos referencia de cultura, somos referencia de música clásica e queremos ser referencia en moitos aspectos. Han estado en Tokio, Berlín, Londres e o seguinte paso é Foz. É unha cosa bastante llamativa. Acostumados a tocar nas mellores salas de concerto do mundo, o Cuarteto Casals chegou a un marco ideal como a Basílica de San Martiño. É outro dos objetivos do festival, que é traer artistas internacionales a entornos, quizá non convencionales, da música clásica, como pode ser esta basílica, pero tamén aprovecharla porque é un sitio mágico para facer un concerto e todos os entornos, o Pazo del Conde de Fontao tamén, son entornos preciosos que hai que aprovechar para facer concertos. É unha xoia que temos en Foz, unha xoia arquitectónica, que desde logo sempre queremos promocionar, e bueno, eventos como este danlle ainda maior calidade, non? Danlle ese plus. Asociación Musical Xesús Baligai, collendo relevo da Asociación Cultural Nois, coa premisa de achegar a música clásica ao mundo rural. Para nosotros é maravilloso poder compartir esta experiencia artística e tener un feedback buenísimo por parte de todo o público, porque todos os conciertos se han agotado e para nosotros é unha alegría e é a recompensa máis valorada que tenemos de todo o trabajo e todo o esforzo feito para estes días. Unha tarefa de difusión cultural nesta sexta edición dun festival que tamén promocionou o contorno da Mariña. É a perla de ouro destes días de festa, de música tradicional e de música clásica que se dan aquí no Concello de Foz. Citar que, de algún modo, é un complemento a esta actividade turística, esta promoción que fan do Concello de Foz da música clásica. Música clásica de calidade á beira do mar, deixando claro que o Festival Baligai xa é unha realidade.